Obras como o aillamento das fachadas e cubertas, a sustitución das fiestras e tamén das luminarias, co fin de acadar un maior aforro enerxético cun menor custo derivado do consumo de luz e calefacción, foron algunhas das actuacións levadas a cabo no CEI plurilingüe de Outes durante o pasado ano. As obras supuxeron un investimento total de algo máis de €500.000. Segundo explicou o conselleiro de Educación durante a visita realizada ao centro, a actuación estaba incluída no Plan de Mellora da Eficiencia Enerxética, impulsado dende a Xunta, do que se beneficiaron o pasado ano un total de 20 colexios máis, cun investimento de €8,5 millones. Se actúa en todo o que son a luminaria, todo o que é as, digamos, teitos é necesario, todo o que son ventanades, todo o que son as áreas exteriores, en definitiva é prácticamente deixar o colexio como novo, desde o punto de vista dos equipamentos e das infraestructuras. E o facemos por dous motivos. O primeiro, por ter unhas instalacións máis dignas para os nenos e para as nenas, e para os profesores, por suposto, para que poidan facer o seu traballo moito mellor. E en segundo tamén por unha cuestión que cada vez ten máis importancia, e é que despois destas intervencións se calcula, se estima que en torno a un tercio se rebaixa o que é o consumo enerxético. Hai un aforro enerxético en torno a un tercio respecto ao que había anteriormente, co cual, se multiplicamos por todos os centros educativos que están sometidos a este tipo de reformas, pois é un aforro enerxético moi significativo. Durante a visita o conselleiro estivo acompañado da dirección do centro educativo e da propia alcaldesa Beatriz Molinos, quen destacou tamén a importancia da actuación realizada de cara a conseguir mellorar a confortabilidade dos máis pequenos. Quixera darlle as gracias á Consellería por ter tido en conta o Colexio da Serra para empezar con estas cousas que están facendo para a eficiencia enerxética e dotalo de todas estas constructivamente para o tellado, as paredes, os tabiques, a electricidade, para que finalmente isto redunda na maior calidade dos usuarios do colexio, de toda a comunidade educativa, pero principalmente dos nenos e nenas que terán unha maior confortabilidade nas súas clases e nas súas aulas. Román Rodríguez informou tamén de que esta mesma semana pecharase a licitación deste tipo de obras en 9 colexios máis, previstas para este ano, por importe de €4,8 millóns.